No 80 ou no 81 debemos de vir para aquí. Porque cando viñamos para aquí estábamos no outro lado en Cerdido, non tiñamos suficiente para ter a ganadería que tiñamos. Nosotros tiñamos gado. Agora, dende que a salud foi a menos, pois deixamos quedar todo, quedámonos coa paga deles, para vivir coa paga deles. Escasos, pero vivimos coa paga deles. Bueno, diferencia notas moito. A diferencia é total, porque algún día salías da porta para fora e encontrábaste cos veciños cunha pila de veciños, un montón de veciños. E hoxe encontraste solo. Hoxe non hai naide. Non tes que andar os buenos días. Aquí somos 3 ou 4 veciños que falámonos todos, pero non hai... Despois no traballo, na labranza, por exemplo, pois antes estaba todo labrado, era todo trigo, maínzo, todo. Agora non hai nada, máis que unhas patacas e listo. Plantamos unhas patacas a carretera. Os novos vanse para onde poden traballar. E os vellos morreron. E os vellos, eso. Contei eu solo esta noite, desde que despertei, que desde o ano 81 a hoxe, aquí no radio de 1 kilómetro, morreron 26 personas. 26. Quedamos 4, bueno, eu sou novo ainda, pero quedaron por aí 4 vellos de 15 anos, é por aí. O pueblo aquí al día vaise desfacendo. Que dei eu que teño 90. E vaise desfacendo porque a xente nova non para na aldea. Porque aquí non hai servicios. Traballo pouco. Traballo para ganar cartos non hai ningún. Aquí Moeche, pois non hai nada. Hai traballo para romper o lombo. Vivimos do que traballamos nosotros. Se plantamos unhas patacas, antes botaba-se trigo, antes facíanse moitas cousas, hoxe non. Hoxe non se traballa así. Un ano veu a máquina a sacar o trigo, era bon trigo, Encerrou aquí unha finca, a finca era pequena, a finca son 3, 4 ferrados. E cando vaciou, dixenlle eu, e ti se che dou o trigo, pasas polo trigo, non me cobras? Ai, non. E quen non sembra, e quen non abona, e quen lle fai todo. Non deu para mallalo, entón non botamos máis. Se ti estás traballando agora aquí, gastando 20 euros, e vas cobrar 1 euro ou 2, ou 5, espero eu para que traballei, que destraguei 15 euros. Aquí foi unha vida moi dura. Non, foi dura, comparado con outros lugares por aí, con outras parroquias, foi blanda. Tampouco non hai que queixarse. Pero, bueno, aquí para facer algo hai que ser moi duro, hai que traballar moito. Cantos anos hai que vendíamos nosotros nas crías, nos becerros, estános pagando como hai 30 anos, iso non se pode facer. No ano 81, cando viñamos para aquí, as crías de 8 días vendías a 15.000 duros. 75.000 pesetas. Subeu o pienso, máis que o 20%. Ai, subeu, ai, Jesús. O pienso subeu a luna. E os becerros siguen igual e algún val menos. Hai que adaptarse a vivir co que se cobra. Máis do que ganas non podes gastar. Entonces, vais adaptando Temos unha ventaxe, porque se compramos unha camisa ou unha chaqueta, é duraxe toda a vida, a cousa máis dura non hai. Olha, esa é a ventaxe que temos. O peor é non enfermar non estar enfermo, que nosotros, por desgracia, estamos. Eu non. E agora, ainda encima, tomamos un accidente, xa estaba mal e acabou. Antes ainda rayaba niso, ainda pasaba o tempo, porque para antes a dir como está. Pois viña dásme este carabelo ou dásme tal, pois levo. Tiños aí para que os quere. Viñan amigos e... Eu repartíos. Pero Que agora... fai falta, leva eu. Agora non é así, que agora xa non se pode mellor, xa non se pode volver a facer. Hai que pasar o tempo de outra maneira. E non é tan fácil.